Imos coa información deportiva. Boiro vivirá unha nova velada homenaxe a Luís Torrado Treus. O sábado desenvolveránse 8 combates de boxeo nos que a súa figura estará moi presente. O pabillón de Barraña abrirá este sábado día 15 as súas portas para acoller a velada de boxeo segundo Memorial Torrado Treus. A competición comezará ás 7 da tarde e estará asegurada a emoción dos combates e o recordatorio de Luís Torrado, referente deste deporte en Boiro. Vamos a facer un evento de boxeo, como ano pasado, contando con 8 peleas, 4 neoprofesionales e o resto amateur, no cales haberá unha pelea femenino. Esperemos que sala todo ben e que haga un bo espectáculo. O presidente da Federación Galega de Boxeo, Manuel Planas, definiu a Luís de gran amigo e destacou a importancia de desenvolver esta velada no seu homenaxe. Este segundo memorial vai axudar a seguir mantendo viva a imaxe de Luís e todo o que fixo, o legado que deixou. Aquí están os seus alumnos demostrando que o boxeo non morreu en Boiro, que vai seguir vivo, como vai seguir viva a imaxe de Luís. E destacou a calidade dos combates que se vivirán nesta velada. O combate femenino que a postre creo que está moi ben emparexado. Nada, temos 4 pelexas neoprofesionales tamén moi boas. A final entre Zanetti, que é un membro da selección galega, e Bene vai ser das pelexas que lle gusta a xente. Esperamos que todo saia como o ano pasado, que Boiro siga sendo o que foi sempre, que é un público estupendo. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, tivo palabras de recordo para Luís Torrado e afirmou que o sábado volverá a estar presente entre os boxadores do seu club e o recordo colectivo. Ademais, destacou a importancia que ten esta disciplina na localidade. Cada vez con máis adeptos e incluso cada vez máis mulleres, máis rapazas que se incorporan a este maravilloso deporte. Vemos todos os xinasios cheos de sacos de boxeo, a xente encanta entrenar este deporte, non? Porque é un deporte que é moi atractivo. E sábado, esperemos que sea unha gran velada, segundo memorial, repito, de Luís Torrado Treus. O ano pasado foi todo un éxito, a xente encantou, o espectáculo de luces, de música, de sonido e o gran nivel que mostraron os púgiles que ali participaron. Algo que agarda pase novamente o 15 de marzo. As entradas anticipadas están xa á venta no Ximnasio Zono, Motor Café e Recambios Triñanes. Terán un custo de 13 euros en cadeira e de 11 en grada. Tamén se venderán o propio día na billeteira a 15 euros en cadeira e a 13 en grada.